Que pasa os luns nesta clase? Protagonista? Quen é o protagonista esta semana? Michael. Colles as cousas. Vamos para a mesa. Vamos. Cuidado que non se caia. Ai. Vamos, campeón. Escoitamos a Michael. Vamos alá. Que traes aí, Michael? Eu traballo. Pois veña, fora do sobre, vamos a ver todas as cousas. Non tengo nada. A ver, quen está aí? Eu enxía. Quen é? Quen é eu? Donde está eu? Sí. Uxía quen é? A miña irmã. A tua irmán. E este? Eu. Pero que pequeniño, mira canto cambiaste. Que pequeniño. E quen está aí encima? Papá e mamá. A ver. E papá como se chama? Fran. Fran. E mamá? Gris. Como? Gris. Gris. Cris. Gris, amiga. E arriba? Quen está? Abuela, a tía, e o abuelo e o abuelo. E quen os dibuixou? Porque eso non son fotos, verdad? Non. Quen os Eu. dibuixou? Ti? Sí. Algúns teñen o pelo cortiño, pero outros teñen unhas melenas. A ver. Wow, que melena botar. Bueno, despois quedaría e miramos todos. A ver, que máis nos traes aí? Cuidado, que non se esparramen. A ver, que hai por aí? Que tes aí? A ver, vainos enseñando e contando a todos que é o que tes. Mamá, o xillo. Ajá, vale, máis? É unha gañeira. Pero ti... Ai, cantos anos tiñas? 3. 3, eu creo que menos aínda. Eu creo que tiña 1000. Na bañeira, moi ben. Na porta de casa, da tua casa. E onde está a tua casa? En Pérez Biondi. A ver, enséñalle da porta da casa. A ver, contanos, quen está aí? Mi abuela e eu. Ajá, e onde estades? Na playa. Sí, señor, aí hai unha rocha. E sabes en que praia é? Sabes como se chama a praia? Como? Non sabes? A ver, que máis? Eu en Guimarães. En Guimarães. Ui, pero aí hai moita xente. Quen está? Mi abuela, meu primo. Non sei que máis. Ajá. Que máis? Eu. A ver, enséñalle esa. E que levas posto aí, Michael? A camisa preferida miña. A tua camisa preferida. É a traixo. Trouxéchela? Oi, a ver, veña, siga, vamos a acabar coas fotos. Que máis? Eu, a abuela e meu primo. A ver. Ti, coa tua abuela e o teu primo. Como se chama o teu primo? Lois. Lois, e a tua abuela? Rita. Enséñalle a eles tamén. A ver, que máis? Cumple. Cantos cumplías aí? A ver. Un aniño. A ver. Que pinta ten esa tarta. Enséñalle que non viron. É unha piscina. Forma de piscina. A ver, e que máis hai aí? É unha piscina. Unha piscina pequeniña. É a miña. En esa piscina o bo que ten, sabedes o que é? Que a auga se quenta moi prontiño. E despois estás aí de maravilla que sí. Sí. Oh. Bueno, e dis que traes máis cousas? Donde? Da botella. Pois veña por elas. Está Michael. Ay, no la quito. Sí que la quito. Ahora sí.
A ver, que hai por aí? A camisa. A camisa, esa é a que estaba na foto. E por que dis que é a túa camisa favorita? Porque me gustaba. Sí. A ver, pona por diante. O mellor ainda che sirve, non? No. Non, a ver. ¿Cómo le Pon, cóllete. Mima. No, de babeiro, nada máis. E que máis nos traes aí? A mi hermanita cuando dormía con ella. A tua almohadita. Ai, que pequeniña. Bueno, colocamos todo. Pois veña. Colle as cousas. Se me despegó el hombro. Cal. Bueno, pois arreglámolo. Si, eso metémolo mellor dentro da funda. Sentís? Vale. Que as fotos xa están ordenadas de máis pequeno a máis grande. Cale, onde está o máis pequeno de todos? Aí é o máis pequeno. Porque tiñas un ano. Claro, fixeches un ano. Despois... E despois desta, para onde paso? Para esta ou para esta? Porque van así en fila. Pois, Michael, cando ti queiras, corazón. Nos contas quen está hoxe aquí? Papá. Papá. Como se chama? Fran. Vamos para ali para o sitio máis importante, sí? Dani. Hoy temos un problema. Cóllete aí sillas, Michael. Colle sillas aquí para sentarse. Esa é a túa foto. Porque esa foi a foto que fixemos hoxe. E para ti tamén, Chuli. E eu vou estar aquí ao lado do Uxía. Que como te chamas? Lucía. Oh, Uxía, non podes estar aquí. Digo, ven, séntate aquí comigo. Ven para aquí comigo. ¿Cómo te llamas? Deixa a túa silla a Uxía, vale? Sí. Esta é a silla de... Lucía. Lucía, ¿cómo te llamas? Lucía, ¿cómo te Vas a soplarle a cámara? No. Por qué? Como te chamas? Esta nena chamase... Como te chamas? Xa sei, chámase Susana. No. Eres Susana? No, Lucía. Dime cómo te llamas, Sushi. Ya. Lucía. Bien, Uxía. Bueno, pois, escoitaste a quen tiñamos hoxe aquí? Fran, dou vos tempo a escoitalo? Bien. Y a mí que me llamo Francisco. Claro, porque o nome de verdade é Francisco. É como o noso Francisco do cole. No, Hugo, non pode. Aí non, Vale. Si non me axudas. Vale. E a túa mamá chamalle Francisco, pero e ela como se chama? Cris. Mamá chamase Cris, Uxía. No. Pero si eres Uxía, que eres mayor. Si queres mirar o conto. Toma, poñemos aí. Para Uxía. Sin romper, Escoitamos en silencio. A ver o que nos quere preguntar Fran. Sí. Bueno, moitas gracias por vir primeiro, Fran. E por vir ademais así tan apurado con tanta mala suerte, pero... Mira, a ver, contanos, que nos querías preguntar ti a todos estes? Primeiro quería saber como se portaba Michael na clase. Que mo di? Pero por orden, a ver, quen levantou? A ver, Antón. Ti que tens que decir, como se porta Michael en clase? A mí non, pero conta yo a él para... Eu solamente...
Te escoito. Ben. Ainara, como se porta Michael? Ai, que aburridos todos. Todos ides a decir ben. Sí. Solo ben. Sí. E non ides a decir nada máis. Michael, ti crees que eres tan aburrido como para que solamente digan de ti ben, ben? Verdad que non eres tan aburrido? Quen lle pode contar algo máis de Michael en clase? A ver, algo. Zaira. Me lloramos. Pedro, ti que lle dice a Fran? É verdade. Pero, a ver, enséñanos como é que te sentas mal. Como faz para sentarte mal? E como é? A ver. Enséñame que lo... Vamos a mirar como se lle queda a columna cando se senta así. Mira, mira como vai a columna. Así coidamos o corpo. Pero sí que sabes coidar o corpo, verdad? A ver. Cuidado. Moi ben. Algúnha cousa máis boa de Michael? Sarita, que? A que? Ti xogas con Sara? Sí. A que, Sara? E ti eres o papá e Michael é a mamá? Non, por que? Porque a mamá non é chica. Ah, pero cando se xoga hai que saber xogar a todos, pero ti eres o papá, non? Sí. Vale. Hugo, senta. Non ves que Uxía, que tan maior, está agora aprendendo a portarse nunha clase de nenos maiores? E si vas ti ali a facerlle así, verdad? Escoitamos, a ver si Fran ten máis preguntas que facernos. Uxi, ven. Temos dúas, claro. Profe, como é que Uxía? Bien, tardamos. A ver, eu quería saber se Michael algún vez pegou no colegio. Si pegou. Con quen? A ver, Dani. Ti que dis, Dani? Con quen pegou? Agora vou me enterar. Dani, pegou algunha vez Michael? Ah, entón, por que levantas a man? Ainara, ti levantaste a man, pegou algunha vez Michael? Ah, Uxi. a Uxía pequena, ti crees que Uxía pequena vai levantar a man? Mirade, a ver, contestamos a alguén. Pegou Michael algunha vez no cole? É verdad, nunca pegaches? Que guai. E algún de vos lle quere facer algunha pregunta ao papá de Michael? Pero, atención, antes de nada só lle vou preguntar eu, e así xa ninguén máis se volve preguntar. Fran, algunha vez Michael caeu da cama? Sí. É que é a pregunta que sale todos os días. Sí. Lastimouse moito? No. Bueno. É un machote. É un machote. É un machote. Chicos, quedou claro? Michael sí que caeu da cama e non se lastimou. Así que ahora facemos outras preguntas. Sí. Que a ver, quen pideu para preguntar? Nico Sergiao. Aquí. Alguna vez tuvo un can Sí, tuvo. e morreu. No. Espera, que explique. Tuvo un perrito y se le escapó. Y no lo volvimos a encontrar más. Oh. A mí tamén se me escapou, Se pero... llamaba Pocoyo. Y otro, Pocoyo. y otro Lula. Pocoyo e Lula. E o can Pocoyo era azul. No. Ai, menos mal. Era blanco. negro. Ai, escoitastes? Si houbo can, pero que lle pasou? Morreu. Que morreu? Ves como non estades escoitando? Se escaparon. Eso. Escapou. E nada, e non apareceu máis. Rubén, ti que lle queres preguntar? Você alguna vez te... Hay que la tropezó contra una bici. Si tropezou? Una bici.
Contra unha bici ou se tropezou coa bici? Si se golpeou coa bici? Nunca. Nunca tuveches un accidente coa bici? Alguna vez si te has caído. Que bo piloto! Contra un coche. Home, se non tuvo nunca ningún problema coa bici, tuveches algún problema co coche? A ver, Pedro. Si alguna vez que la bici chocó. Porque también. Eu creo que acaban de preguntar eso, Hai que estar máis atentos. Vale. Ángel, que ten a llama levantada hai moito tempo. Contra unha pedra. Mira, Ángel, chocou como? Sí, como de chocar. Porque mira, acaban de decir que non tuvo ningún problema coa bici nin cos coches. Vos escoitades o que lle preguntan os outros nenos? Sí. Ah, menos mal. Que levantara por aí a man. Roy. Algúnha vez? Un peixe. Para, Daniel. Escoitamos. Tuvo un peixe. Un acuario. Un acuario. Pero un acuario entra moitos peixes. María. 14 peixes, ti acordaste? Ou eras pequeniño, acordaste? Mira, podedes deixar a Uxía que está traballando as súas cousas. Vale. Uxi, quen chama? Quen chamou? Quen é? Ah. Escoitaste o dos peixes de Michael? Sí. Michael, volve a decir máis alto. Que tuve unos peixes y 14 peixes. 14 peixes metidos en donde? Como se chama os... Un acuario. Un acuario, Caramba, se son moito máis que un peixe. E sigues tendo os peixes ou xa non? Xa non. Bueno, pasou. Quen máis se quería preguntar? Hoxe a atracción é Uxía. Quen máis iba a preguntar, por fin? Alguén máis? Ninguén máis iba a preguntar? Non? Pois entón pregunto eu. Michael e Fran, cal é a música máis favorita de Michael? Eso lo dices tú, a mí no me... Cal, Michael, cal é? O tacatá. E ese como é? Ai, espera, é verdad. Si te axudan elas, atreves a cantala? Veña. Preparado. Listo, xa. Que nada non sale. Quen se atreve? Ah. O tacatá, ahora xa sei calé. Antes era la danza del futuro. Por eso está... A danza. ¿Cómo que no? Chicos, ¿alguna pregunta? No. Como se nota que hoxe teño ganas de acabar. Pois, entón voulle facer eu outra pregunta. Cal é a comida máis favorita de Michael? Os espaguetis. E a menos favorita? O arroz amarelo non se gusta? Non. Blanco con salsa de tomate. Con salsa de tomate. Espagueti da igual mucho, pero... Chicos, Fran, nos queres comentar algunha outra cousa? Hombre, eu quería saber se portaba ben os compañeros. Se compartía... Ah, escoitaste a Fran? Sí. E que lle decimos? Pregunta si se porta ben con vos, Michael, si comparte. Sí.